Bueno, a ver se dá vindo esta xente que aquí non aparece máis. Plenario, que tal? Hombre. Como estás? Benvido a Vai de Lugo. Xa pensei que non había naide. Oh, sí. Timbrei, nada. Aquí estábamos esperándote, pero apareciches aquí. Bueno, tal vez no fallo. Sí. Que tal, Plenario, como estás? Moi ben. Benvido a Vai de Lugo. Pois un placer aquí estar con vosotros. Bueno, pois imos comezar. Isto vai descolocar a máis de un, pero quen é Daniel Veiga? Daniel Veiga. Pois un mecánico. Un mal mecánico que tengo que acabar na hostelería. Por lo demais, non sei, unha persona bastante normal. Bueno, sí. Daniel, por Daniel non te conoce moita xente, non? No, moita no. Cando me chaman Daniel, é malo, é a miña nai doente, ou algo, ou Guardia Civil, ou algo disto. Logo mellor que te chamen solo Plenario. Sí, é máis desenfadado, máis coloquial. E Plenario ven polo teu avó, non? Elexiches ese nome? Si non elixen eu, elixino xente que, como é a casa de Plenario, son dun pobo pequeno e normalmente poñen apodos ás casas, algúns non teñen por que ser o nombre de pila, Plenario é o nombre de pila dele, e a casa de Plenario deron moi chamar a mí, fixo gracia a xente e chamarme Plenario. Eu xa me presento como Plenario, porque por Dani vas preguntarle a Meira ou por Daniel a Meira ou a Ponte Nova xa pouca xente che vai dicir, non saben. Naciches na Ponte Nova, non? Sí, en Villauruz, un pobo da Ponte Nova, a República Independiente, de Villauruz. E como foi a tua infancia por ali? Ben, armándoas. Xa dende novo, non? Foi unha maravilla, sí, foi unha maravilla. Sí, tanto a infancia como despois a adolescencia, estou moi metido na comisión de festas xa. Eras festeiro, entón? Sí, era festeiro e gustábame. E sigue Gustábame sendo? organizándoas. Sigo sendo, ao final vivo deso, ao final acabei vivindo deso. E como comenzache neste mundo da hostelería e das festas? Pois comecei porque me gustaba moito o trato que a xente estaba metido sempre nas asociacións culturais, deportivas, sempre organizando historias. Eu traballaba na automoción. Traballei 11 anos na automoción, pero non me gustaba. Entonces, digo, antes de mancar a naide por aí amañando mal un coche, digo, é mellor que me vaya intentalo no que me gusta. E así, empecé en Meira, no Tíbora, que de feito, bueno, sigo con él. E daí, bueno, foi xurdindo o resto. E fai canto empezaches na hostelería? Pois foi no 2013, ou sea, fai 13 anos. Este ano fai 13 anos. Pois eu, fíxate que pensei que facía moito máis tempo, porque eres como un referente aquí na provincia. Sí, non, a ver. Conócete todo o mundo. Porque, xa, bueno, antes xa me dedicaba moito á hostelería, pero polo outro lado. Sí, bueno. De clientes. Entonces, tampouco non me gustou pasar desapercibido, e, bueno, en fin. Sí que nos coñeceme bastante xente. E como foi a experiencia dende que empezaches nunha comisión de festas ata agora? Pois foi... Ben, a ver, ben, eu considero que tuve moita suerte tamén. Pero, claro, todo axuda. Ti relacionaste moito nunha comisión, relacionaste moito tamén con xente. Estás ido por aí, estás indo ás festas todas, mirando nas orquestas, falando con outras comisións, vendendo camisetas, vendendo rifas, vendendo lotería. Entonces, relacionaste con moita xente. Eu consideraba con a hostelería que, bueno, que era así o máis parecido para estar sempre con xente e que che daba lugar a tamén poder organizar historias. Aí empecé en Meira, estivera no paro, e o último traballo que tuve era fora de teleoperador. De teleoperador non, nunha empresa que se dedica a iso, dar soporte a compañías de telefonía, porque obviamente a mí ao teléfono non me puxeron. Puxeron abrindo unhas cartas de unhas promos, fixeron unha prueba, pero a miña voz terciopelada non valía. Era mellor poñer un can ladrando. Sabes? E nada, estaba vindo a Ponte Nova, que era onde vivía, e vin que en Meira, que estaba cerrado o Tíbor, que era un localazo de referencia, estaba abrindo, só abría así por datas, e dixo, pois vou mirar a ver que pasa.
Sí, pois sí. E aí- Fixaches a Tania reír, ahora arranca. Bueno, ti tranquila, que me rir que choraron. Sí, sí, o que pasa é que cando arranco non paro. No, pero me parece que non vas parar de reír. Hoxe Un non, plenario. Deso se Que trata. maravilla. Bueno, que proxectos empresariais tes agora mesmo en activo? Pues, ahora mismo, o proxecto sempre, o que teño aberto, queres Sí. dicir? Pois teño Tibre, teño Hermo, teño a cafetería do Pazo Feres, que foi o último que collín, e o Marza Morelli aquí no centro, que se teño con un socio, con Javi. E sigues nalgúna asociación así organizando algún evento en festa? Pois o ano pasado ainda tuve nas de Meira, que tiña xurado e perjurado, digo, bueno, agora voume O último. dedicar aos negocios a organizar para min sin ser tanto pa xente. Pero bueno, levamos aí uns anos con as festas un pouco flojas, bueno, sobre todo refiro máis do último ano que non houve comisión, non as dos outros anos das outras comisións. E aí me liaron. Que supón xestionar un xigante como é na provincia a Hermo? Un local tan emblemático. Pois supón moito traballo e moito mareo de cabeza. Pero bueno, todo que experiencia vas, logo, cos anos vas criando experiencia xa che supón menos, pero bueno, era todas as semanas estar ao borde do infarto, digo, porque fai falta moita xente para currar, moita pasta para os artistas, e aí xa tes todo pagado, non sabes xentes que vas ter, e bueno, entonces supón eso, moito traballo e moita responsabilidade. Pero ao Porque mesmo tempo tamén eso, é unha honra levar un bicho así. Ábrela por temporada, non? Sí, abro por temporada. Normalmente de novembro a abril, cando non hai ainda moita festa. E trouxeches artistas moi coñecidos como Juan Magán, Omar Montes, non? Sí, todo así dos teatro Juan Magán, outro era Omar Montes, trouxen a Gabri Ponte, trouxen, bueno, a Quintino ainda volveu agora este día recentemente, un artista moi potente de electrónica, Sorteas coches, sorteamos un coche. que eso non é moi habitual. No, denos máis traballo de papel o bondo coche. Digo, la virgen. Xa che digo. E vas ter algún artista así coñecido así en mente que vaya a vir nos próximos meses? Pois, agora estamos xa no final de temporada, digamos así, o que máis tal é unha festa Remember que teño aí o día 10 de abril, que ven artistas da miña época, que ven Marian da Cala e Eva Martí, os de Sensitive World, ven DJ Iconic, que é o creador de Atlantis, o tema este que está ahora pegando tan fuerte, bueno, echaremos aquellos de bellas glorias, xa teño os andadores preparados para andar por ali. E de cara á temporada 2026-2027 hai algunha sorpresa? Buf, Queda moito aínda, non? queda moito. Queda moito porque aparte isto é moi volátil. Xa. É moi volátil, entón o que está de moda hoy xa non está mañá. A ver como vai a temporada de verán dos festivales, a ver que sale por aí. E a ver como están os cachérés, porque isto é unha burrada tamén. Claro, é que esa é outra, o tema da Claro. xestión de Sí. personal e Claro, está todo contratación. moi caro. Despois, eso, eu ia a finales do verán, agosto, obre, cando me poño co tema, sí, por agosto. E como ves o futuro do ocio nocturno aquí en Lugo? Pois... non o sei. non o sei. É verdad eso que se leva ao tardeo? Lévase, pero ainda non do xeito, por exemplo, que se está a levar en Coruña, por aí. Eu creo que se levará máis agora, na primavera tal, pero por iso, a nivel de terrazas e por aí. Locales de interior, eu creo que ainda que non que lle costa. Hai algún que está intentando, realmente non sei como está indo tampouco, entonces non sei. Cambiou moito o ocio nocturno en Lugo ao longo dos anos? Notaches aí que a xente... Claro, home, cambiou en Lugo e cambiou en todos os lados. Claro, hai moitas as limitacións horarias, despois claro, antes tiñamos unha discoteca, agora non a temos, quero dicir, antes cando estaba Bétigo ou Sugar ou tal,
A xente faz cedo pensa de festa, ainda para irse para a casa ás 5 da mañá. Eso É o mellor momento da noite. é que é o mellor. Que nos vas contar ti, non? Que vos vou dicir? Se eu vexo a xente, digo, isto está perfecto ainda para tomar algo máis. Entón, iso, claro, a xente líase polos bares, estás 2:30, 3, pois, claro, vas a un pub, pero realmente estás unha hora e pico, 2 como moito, e xa tes que recoller do ambiente de paz, eu creo. É que teñen que compaxinarse os horarios de fechar Sí. a discoteca con abrir o bar para desayunar. É moi importante. Eso é básico, claro. Sonar aí uns bons churros con cubata, chocolate. é unha combinación perfecta. E cal é o segredo para que os teus locais funcionen? Bueno, funcionan. Eu non me queixo, pero funcionan como o resto. Hai veces que funcionan moi ben, hai veces que están funcionando regular, Bueno, e hai veces que mal. Hai noites de todas. Non é todo nas redes sociais e por aí enseñas cada un o O que xa mellor. hace. É igual con unha foto boa ou unha mala, ti non pasa. é complicado mantelo... Bueno, claro, manter, por exemplo, no inverno un local, sobre todo por semana, co tema personal e todo eso, gastos. Non hai queixa, é que claro, o que habrá a diario só teño o de Meira, e ben, tamén é unha zona que linda, a xente gasta bastante diñeiro, zona de, bueno, de bandeiros, hai moito traballo, non teñen do bolsillo, a calquera día funciona ali, abro todos os días. O ano pasado só debían pechar en Ano Novo e Nadal, creo. Abro todos os días e tal. Despois aquí en Lugo, pois non o sei, porque só abro. Bueno, Ahora en pero- verán sí que abrirei e estou preparando para Pero os fines de semana, abrir a terraza. máis ou menos ben, non? Ben, sí, eu non me queixo moito do persoal, a verdade. Teño un círculo grande de extras, cando non poden uns, poden outros, tamén para que libren, que non estén sempre os mesmos queimándose. Sí, non teño moita queixa. E ao longo destes anos supoño que tiveches errores, dificultades. Uf, Que aprendeches de todo iso? a lavalas nos dentes. A lavalas nos dentes. E... Nada, errores, sí, o que pasa que, bueno, eu son bastante botado para diante e de todo aprendes. Aprendes máis das cousas malas que das boas. Ao final, o que se sale ben, pois, bueno, xa é traballo dun e tal. É como cando lle pregunto a xente que tal, agora mesmo neste último local que damos comida, sobre todo nos dando cocidos e por aí, pois eso, non ten moita experiencia, cambiache moito da noite o tema da comida e preguntarlle se é conocidos que tal. Realmente, como lles foi, a todo eso que me conten, prefiro que me conten o que saliu mal ou o que estaba mal ou o que estaba ben. O que estaba ben xa é traballo teu, pero do que aprendes para non volver a facelo. Ahora fálanos da túa presencia en redes sociais. Como naceu esa faceta túa de influencer, que tes 9.000 seguidores e subindo? Eu creo que o que me gusta é molestar. Entonces en persoa non daba molestar a tanta xente, e dixen, isto das redes é unha maravilla, porque non me podo ir á cama sin dar por culo. No, é todo moi espontáneo, ben vedes. Tampouco non lles mando moito tempo, lles mando tampouco moito tempo. Que do feito a maioría dos vídeos que subo é no coche bramando ou algo tal, porque é cando podo casi, ou comendo. Vemos moito nas redes sociales ao teu avó, Si, el sí que é o artista. el é o artista, eu son o de marca blanca, xa o digo sempre. Que tipo de vídeos faz co teu avó? Para a xente que non coñeza... Pois gastronómicos, casi todo gastronómicos. Non, son vídeos espontáneos, eu gustame eso, gravarlo. Eu todas as semanas estou con el, estou con el xa non polos vídeos, pero unha cousa, eso. Leva outra deme de empezar a gravalo, e despois enseñarllos, e vin que lle gustaba, e deme de empezar a subilos ao TikTok, e a xente volverse tola con el, e el, pois, visto que non lle importa que, bueno, é que lle gusta, e vai por aí e recoñece, non é todo, pois, sigue xa unha maneira de disfrutar, e teño uns recordos, unha mina de recordos con el, que son unha maravilla, porque, bueno, Ten algún restaurante favorito? Porque andádelos todos.
No, favorito, no, o que pasa que xa digo, casi somos catadores de callos, porque lle gusta moito, e xa parece que preguntan máis polos callos, xa dice, vai, non sabes comer outra cousa, dan decir que... Nosotros, bueno, somos comedores, eu xa salta á vista. Favorito, intento leválo, eso, andar variando para el gustei moito tomar ir no coche, ir oveando, a ver como está o monte, el traballou moita vida no monte, toda a vida no monte, a por aí, gostei ir vendo e todo eso. E como leva ir pola calle que o recoñezan? Moi ben, moi ben. Hai moitos momentos de risa, porque ele quedase tamén mirando, porque ele, claro, ten saludado algún chaval, algúns rapaciños, pero tú de quen és? Claro, incluso aquí en Lugo, Claro. ou pedirlle unha foto. Si, bueno, a verdade que me quedo loco tamén con esa repercusión. A min faime gracia o de que pida viño e non gaseosa. Ai, sí, no, eu sempre o pico, pero con algo de gaseosa tamén, ou que tes 97 anos, xa vai sendo hora de empezar a... Ai, no, gaseosa non, eu viño solo. É o segredo para manterse así de ben, non? Sí, eu non sei se é o segredo, pero, bueno, O viño e os callos. o viño dos callos. Sí, E bueno, sí. contanos como é un día na tua vida. Un día na miña vida, pues, entretenido. O día logo me pasa. Porque, bueno, o día ya a noite. Durmo fatal. Sí. Sí, porque teño o sono todo cambiado, porque o meu horario... Claro. Eu facía un meu horario de... Tamén traballando logo no Tibor, de noite, sabes, empezar ás 10 da noite hasta cierre, que non cierre moi tarde. E se cae días que se cerra tarde e teño o sono cambiado. E despois levántome ás 8 e empezo xa co teléfono a molestar e a traballar e a ver que pasou, a recibir chamadas e mensajes e por aí. E todo o día, pois eso, dun lado para outro. Hoxe ahora mismo, pois vin primeira, bueno, non, fun xantar á casa, pois martes vou xantar con meu avó, fun xantar á casa, e despois para o Tibor, vin por Ermo, e agora para aquí, a ver, só salir teño que baixar ainda, bueno, teño que ir ao dentista, que me poña doente, e a baixar polo Pazo. Bueno, faz uns cuantos kilómetros. Sí. Entretido, tes o Sí, día. entretido, radares, é todo moi ameno, todo unha maravilla. Tes moita multa ou que? Pois ainda teño, porque son un desastre. Eres de pisarlle. No, non son de visario, que pasa que vou ao mellor 80 ou 90, pero en todos lados. Donde a 50 tamén. Quer dicir, tes a señal de colegio, nenos, non sei que, igual vas. E claro, os radares, pois, eso, 50 euros. Bueno. Sobre isto no coche tamén vou, eso, conduzco bastante mal. E vou sempre falando por teléfono. Ui, Pero non digas isto aquí, No, porque... digo, por manos libres. Con manos bueno. libres. Con manos libres. eso despista, calquera. Home, Que despista eso. Claro que despista. Ainda que non vayas con el así na orella, non vas ben, pues. Entonces, Antes falabas un pouco que nas redes sociais facías vídeos así un pouco por meterte ca xente ou por... sí, Por pero, molestar. Sí, por molestar. Que tipo de vídeos fas? Hai algún que teña especial repercusión, que... Cando anuncias aí as túas é festas. que non me lo digo aquí, por eso asustamos aos do lado, Porque sabes caleo. Sí. Pero, buenos días! Por E vamos pegar o sí. berro aquí, e me digo, vamos deitas. No, se faz eso. Se faz eso, estallamos xa. Claro, entonces, Eu non sei calé, Sinto dicilo. Non sabe daros cal é, buenos días teslle que berrando a facer- tope como Teslle que facer unha mostra de cal é o teu vídeo estrella. ¡Buenos días! Eu que sei. Eso é o que triunfa. E mira tú, que é toda unha inspiración, Está que pero ensaiar. xa comezas ben o día, escoitando Ai, así sí, eso sí. unha persona positiva. Joder, pásame moito, hai moitos pais que se poñen aos nenos, digo, pero non, venme que ti viñas e digo, é fancho. Digo, pero dais tolos. O boca me pediu de tono de De despertador. mandarlle para tono de despertador, digo, la virgen. Entón se me despertou indo por aí a un cafre. Tania, a partir de Dante- mañá entras así na redacción. Vale. Sí. Mañá entro así na redacción. Xa hai no fondo do túnel, que salgan todos os dos. Claro.
Tes algún proxecto en mente que nos poidas contar? Pois, ahora mesmo así o máis cercano, que é, digamos, no que estou metido aínda, que considero que ainda non está posto a andar 100%, é o no Pazo, abaixo. Porque dá moito de sí. A verdade é que é un sitio precioso, Claro, ali, que é o mellor parque de Lugo. Sí, sí, sí. O mellor parque de Lugo, non tens ningún perigo. Eso, ora, pois xa, o ano pasado montei a terraza, pero daba só o servicio de bebida porque non quería meter, sobrepasarme máis do que poidera facer. Claro. Entón, tampouco xente, eso, ir un día, pedirse unha ración, que un día teñas, outro día non haber, entón tal, pois, o servicio que das, dalo ben. Este ano, si que vou con máis tempo, si que yo quero meter. Entón, estou con eso, bueno, teño máis ideas, facer unha programación tamén musical, bueno, en fin, darlle... Preséntase un verán animado, non? Sí, eu creo que sí. Poñer a andar o parque. Sí, no, é que a verdade é que dá gusto o sitio. Cando collín, claro, fun velo así en inverno, é un parque que non coñecía. Dixen, quen vai baixar aquí pasear? Hostia, cando empezaron a vir os días, xa sendo ainda sin salir do inverno, nada que tal, xente por aí correndo, xente con cas, con cativos, e a verdade é que ten, bueno, ten a súa lógica, porque despois faltaba allí eso, unha terraza, podes estar tomando a tua caña, tes o teu neno con unha pelota por ali, non ten perigo ningún, que non pasa un coche cerca, nin hai, sin perigos. Eso non o tes, porque non o tes en ningún lado. Entón, eso, quero dar caña a este brao, e de brao tamén que me lance ainda máis po do inverno, e saber en que vai dando, se vai dando para abrir incluso xa a diario ou tal. A verdade é que temos moitos eventos de reservas. Mira que ben. Sí. E, bueno, de cara ao futuro, como che gustaría que che recordasen? Que me recordas? Si, a xente. Non sei. Como dos buenos días. Sí. Nunca se deu por pensalo, Non, acordar vas a acordar. Acordar vas a acordar. Hasta aquel día que armou esta, que tal, a Virgen Santa. Contanos algunha desas anécdotas. No, buf. Terás un cento. Teño un cento, moitos non valen para contar tampouco, non. Pero, bueno, eres unha persona moi positiva Sí. no teu día a día, non? Sí, Iso sí. agradécese. Sí, porque, a ver, eso, non depende, son positivo, pero, sin embargo, vou dicir, teño unha ansiedade como un cabalo. Non sei... Bueno, é a epidemia deste siglo, a Non sei ansiedade. por que tampouco, pero... Pero tamén tes moitos negocios, tes que pensar en Claro, moitas cousas. sí, o que pasa é que eu son moi cabezón, eu, digamos, regulo meu, teño tido épocas de estar apurado cos negocios, sabes, estar pior cando arrancas, que estás pior económicamente, todo eso, pero dice, va, a familia vai ben, no, total, non teño por que estar así, pero agora realmente eu considero que estou tranquilo, pero, sin embargo, teño unha ansiedade como un cabalo, por eso digo que as cousas de cabeza non dependen só de, Claro. No, claro. de como che vai a vida, nin teñen por que ter un porqué, nin cousas desas. Entonces, Non, e xestionalo non é... gestionar non é tan fácil como Pensamos, sí. como pensamos. Pero sí que son positivos, son moi positivos sempre. Eres capaz de delegar un pouco as funcións nos bares? Sí, de feito, sí. De feito, o que che dicía, pero quizás ainda aprendín, levarei un ano ou dous, que delego máis. Por exemplo, no Tíbero sempre cando pillo as vacacións, pois sería pechalo tamén. Porque ao principio intentara, sabes, pois cando se pillo 15 días, meter a alguén, porque tamén se pilla, lógicamente, o meu camarero ou a miña camarera, meter a alguén novo que tal, pero claro, era un desastre, porque mentres non... Se metes a alguén de novo nun local novo tamén é normal que non Ten que funcione, adaptarse, entón sí. eu pechaba, pero moi tranquilo. Por exemplo, este ano que pasou, pois non pechamos. Eu fui igual de vacacións e a miña camarera habitual dali de todos os días tamén. Que bueno, dice moito tamén do outro personal que teño, é o que lles digo. Fala moito a favor deles. En Ermo, pois, bueno, tamén máis ou menos teño o mesmo persoal. E tamén, a ver,
estou sempre todas as noites, porque tamén me gusta estar de farra, pero tamén creo que me podería permitir faltar. E, bueno, non sei se tes algún consello para unha persoa que queira montar algún negocio así de cara a ocio nocturno. Hostelería xeral. Sí, Co monte. que se arriesgue. Sí, pero en calquera, Eu, a toda a xente que me pregunta tal, que non se quede cas ganas. Hai que intentalo. Non falla o que non monta. A parte que consideras fallar, eu se pecho un negocio ahora, pois non pasa nada, outra cousa, mariposa. Outra cousa será se vas o que pasaba moitas veces, que por non cerralo, pois vai mal, non dan os números, empezas a deber a proveedores, e por aí, eso despois é un Cristo, pero se vai mal, pechas e non pasa nada. Hai que remontar. Outra cousa, pero de estar... Claro, eu por iso acabei agora tendo 4, que eu cásemos, digamos que, a non ser o Tibor, o Mazo Morel e os outros cásemos nos ofreceron. E claro, digo, pois igual non é mal, por non quedarme ca probatura, que necesidade non tiña, que realmente se falamos de necesidade no Tibo xa estaba moi a gusto. Pero gustame eso, facer cousas e tal, pero bueno. É unha época da vida, que Eres de moi vello... novo, estás na idade... Bueno, sí, de piedra. Sí, en algunhas cousas sí. En algunhas cousas... Pode facer o lume co chismo, o pavo. Sí. Bueno, imos xogar a un xogo, verdadeiro ou falso. Empezo eu. Montar un local de hostelería é máis difícil do que parece. Vou dicir verdadeiro. Porque tamén hai moito de que eso de que un bar é abrilo e calquera tal. Sí, pero... Pero bueno, volvemos a preguntar antes, se venimo todo Dios, o que queira, pero en todos os negocios, ou unha zapatería, ou o que seña, non quedarse cas ganas. Pero bueno, non é tan sencillo como parece, hai muchísimo gasto detrás da barra. Xa. Moito gasto. É moito traballo, non? É moito traballo. Moitas claro, horas. Claro. En Lugo hai nivel de festa para competir con calquera cidade. Sí. Nivel de festa, que te refires de locales ou de xente? Un ocio nocturno de calidad. Bueno, con todos os artistas que truxeches a túa sala... Digo eu que dirás que sí. Sí, pero claro, pensei que me estabas falando, claro. Fala un pouco en xeral, pero... Bueno, di na A ver, provincia. eu digo que sí. En Lugo provincia, sí. As redes sociais son case tan importantes como o propio local. Verdadeiro ou falso? Hoy día verdadeiro. Hoy día verdadeiro. Un bo evento pode salvar o mes enteiro. Sí, verdadeiro. O mes enteiro unha temporada incluso. Hai algún exemplo que nos podas pôr? Pois o día que sortea o coche. Eu, por exemplo, en Ermo, un dos pilares de Ermo é a noite de fin de ano. É un dos nosos pilares. Despois o resto, claro, todo depende do que invirtas e tal. E na apertura tamén arrasades, non? Na apertura tamén, despois é unha noite por medio. Despois tamén hai noites que hai que facer media. Xa, bueno. Pero eso en todos os locales, claro. Aquí, cando che van as de Lucus, ou cando en Bispo Basulto facemos un torneo da calle, é moi importante, pero non só para a nosa rúa, senón xa incluso para o centro. Bueno, en todos os locales. Depois hai que ir facendo media. Na noite apréndese máis dos erros que dos acertos. Sí, e no día tamén. Hai máis traballo detrás da festa do que a xente imagina. Sí. Hai moito traballo. Muchísimo. Vouche lanzar unha pregunta porque cando falamos a veces con algún hosteleiro fálanos un pouco de que non hai xente para traballar. Como ves nese ámbito a hostelería e o ocio nocturno? A ver,
Non hai, por sorte antes só era na hostelería, agora non tes, todos os gremios necesitan xente para currar. A mí pregúntame, como coñezo moita xente, moitos empresarios conocidos, a colegas, se conocen con saberás de algún chaval, alguna chavala, para tal, para cual, fai falta xente para todo, en todos os gremios. Na hostelería, a verdade, que eu tamén creo que se tratou a xente moi mal, moito tempo, e bueno, foi sorprendendo deso, a xente ten vida. Non entendo como na hostelería tes para librar un día. A conta de que libres só un día na hostelería, un martes, para ir ao médico, Xa. para ir pagar unha multa ou fazer uns papeleos. Entendo que os fines de semana, claro, son os nosos traballos, digamos, fortes, pero a xente necesita o seu tempo de ocio, o seu tempo que só ten familia, ten as súas cousas, e as súas vacacións, e todo como está mandado. Entón, claro, tamén se creou un mito de todo eso. Neso mudou moito, eu creo que mudou moito. Porque a xente vai aprendendo, pero ora non che depende de condicións xa, que non atopas xente. Pois vamos a comenzar ahora cunha ronda de preguntas rápidas. Comezo eu. Bueno, rápidas ben ves, que todo lle dou a volta. Isto... Bueno, eso está ben, eso está ben. Podes parar se queres comentar algunha cousiña sin problema ningún. Non xa foi, xa. Xa ben ves que xa o fago. Bueno, eres máis de café ou de té? De café, De madrugar ou de trasnoitar? de trasnoitar sempre. Vaya preguntas que facemos, Trasnoitar hasta... Bueno, hasta a hora de... Hasta o mañaneo. Hasta a hora de madrugar. Digamos que gusto hasta a hora de madrugar. Tes que facer aí un negocio de a noite e logo de día. Sí, sí, sí. Que a xente pase da festa ao desayuno. Bueno, que estilo de música che gusta máis? Electrónica. Electrónica, o rock tamén me gusta. Un lugar da provincia de Lugo que che encante. Que me encante. Ou que vayas sempre desconectar, ou... Que recomendarías? Eso, eu vou sempre ao meu pueblo. Pero, bueno, eu supoño que será moi o de sempre, pero o lugar ningún, digamos, máis importante que o lugar é con quen. Eu cando quero desconectar vou con o meu abuelo. Ir ao meu abuelo, ir para calquer lado, pillar o coche, e ir comer, a botar por ela, por aí, eso é, digamos, que é a desconexión. Non teño tampouco ningún lugar así preferido que o que vaya. Eso é un tesouro. É un tesouro. Sí, é o pilar da miña vida. O capricho máis caro que te deches? O capricho máis caro, digamos así como un capricho como tal, pois igual ainda foi sería o ano pasado, cando fun ao Tomorrowland. Por chamarlle así... Que tal a experiencia? Unha maravilla. Sí. Sí, eso é... Cantos días fuches? Iso é outra liga. Pois fomos casi unhas... Entre ir e vir e todo eso foi unha semana, porque, bueno, foi algo odisea, fomos nunha caravana, bueno. Bueno, que guai. Sí, foi unha maravilla. E despois, claro, ali íbamos a, bueno, yo un amigo, moi bon amigo meu que é DJ tamén, bueno, foi un espectáculo, non dábamos mirado, faltaban nas horas. Próxima viaxe? Próxima viaxe? Pois a próxima viaxe este ano será en outubro, nas vacacións. Eres moito de viaxar a Canarias, non? Sí, xa... Temoche fichado. Sí, incluso que sempre a mesma isla. Que verán caile, eu non son moito de ver, pero son de comer e de estar tranquilos. Eu nas vacacións, claro, o que máis quero é tranquilidade. Eu estou hecho de estar con xente sempre. Sí, claro, normal. Nas vacacións incluso nin alterno, madrugo, conozo esa parte do día que teño moi desconhecida das mañás. Unha isla das Canarias. Unha isla das Canarias. Eu vou dicir Lanzarote. Por eso, porque conozo xa conozo xente ali, xa... Si, xa me falta facer esas festas. Falta che montar unha ermo ali en Lanzarote. Sí. Entón xa igual estou para algo a isla. Xa agora se acaba un pouco a rutina. A mellor festa que organizaches? A mellor eu creo que foi este ano o 50 aniversario, por todo o que significou. Porque, bueno, o 50 aniversario dunha discoteca é moito dicir, e aí, bueno, é moi menta,
e despois podendo traer a un artista como a Juan Magán, que é prácticamente imposible que vais ver a unha discoteca, é moi difícil, e, bueno, el veo tamén polo cariño, polo prezo que lle ten a sala, e, bueno, temos o Philip fixo un esforzo grande, foi un esforzo por todas as partes. Foi unha burrada por todo o que se moveu aí de, bueno, de todo. De personal, de xente, de todo o que custou organizando precisamente desde Canarias. Sí, que non nos dera... Te mira, si estaba de vacacións, sí, estaba co teléfono xa todo o día dun lado para outro, e cando xa dixeron, bueno, acabo de derretir non sei cantos cartos. Al final, bueno, é o de sempre, que estou como unha cabra e todo eso. Bueno, un talento oculto. Talento oculto. Cantar. Sí, hornear, máis ben. Hornear, máis ben. É que como talento eu creo que non teño ningún. Bueno, sí, todos temos algún talento. Ningún. Non xogaba mal ao fútbol sala. Ainda que non parece, ainda que vise como un bowl. Na súa época, digamos que é o que podo dicir así como tal, porque despois talento non considero que teña. O caso é ser boa persona, como din os velliños. Eso eu intento, pero bueno. Eso. Tortilla con ou sin cebola? Depende con quen fale, porque me gusta a polémica. Eu digo con cebola. Con cebola. Eu digo con cebola, pero como de todas as formas tamén. Esta sí está rica. Sí. O peor da hostelería. O peor da hostelería. Pois non che sei, Non sabia que dicirche. Igual que traballamos cando os outros están de festa, igual, non sei, é que a min gustame moito. Entón, Bueno, eso é bo, que non sepas decir nada malo é algo positivo. Pagar as bebidas. Si, as facturas e todo eso, pagar as GAI e todo. Xa. O teu grupo ou cantante favorito? O meu grupo cantante favorito. Non crees tampouco que che teño moito tal, a mí gustan moito os DJs eso, de música electrónica. Gusta moito precisamente o artista como a Quintino, como trabamos este día, gustame tamén os artistas Remember, pero si tampouco non é que seña chalao de ningún especial. Unha palabra que te defina. Que me defina? Desastre. Sí, desastre. Haberá outra, non? Un pouco máis positiva. Non, isto tamén, como é, manteño o meu orden dentro do meu desorden. Bueno, algo que nunca falta no teu bolsillo. O abridor. Hostia. Lévalo aí. Non vai a ser. Tú mira, que levo esta de vacacións. Que manda E carallo. no aeropuerto como faz? No aeropuerto que che iba a contar. Pois sempre colou, Por eso digo eu, ainda hai. Pero nun dos últimos non. E claro, pilloumo o tío do control, e pilloumo tallo, que deme se ser mirando para dixen, es mi herramienta de trabajo, E el, claro, o decir si está convencido, mirou para min, e fai, abriu, tal, saca un metro, e mediu-no. Sí. E eu non sei que lle mide, porque con isto matas a mi persona. E mirou para mí outra vez, e deixoume pasar. Realmente non che deberen deixar con isto, que con isto midillo que queiras. Era por si te revelabas. Pero é como un amuleto para min, e teño a manía de leválo, e levo sempre, nin non meto na maleta de facturar, nin hostia, E levo sempre encima. levas o mesmo? Sempre levas Sí, o mesmo? sabes que está gastadiño. Sí, é que pillei, non sei, como un amuleto, xa que nunca falta. Intento levar carto sempre, tamén, metálico. Metálico, porque eu tamén son moi trenco co de pagar co móvil, e cas tarjetas, e cos pines, e con todo, digo que esa é máis fácil que despegue un misil, podéis pegar un misil, que quedar pagado co móvil. Plenario como se fixo toda a vida. Sí, como a papel ainda non hai. Unha canción que che levante o ánimo. Non sei. Estamos che dando A de a mojinos turra con escocidos. Al carajo, al carajo. Dios. É un temazo. Santo paso. Un soño que te falte por cumplir.
Yo teño moitas expectativas, Un soño, é que non sei que dicirche. Xa os cumpliches Eso. todos? Sí, porque estou nos cumplindo. Eso. Igual que vai salindo todo o que teño na cabeza aquí con isto aquí no parque este. Seguir van relacionados co traballo, pero Como che gustaría verte en 10 anos? verme en 10 anos. Gustaríame verme ben, sen ter que estar tomando pastillas, podendo comer cocho e ainda pasear algo con o meu abuelo. E para rematar, queres deixarnos algunha reflexión? Algunha reflexión, sí, que nos deixes aquí no Ou podcast. algún consello que lle darías á xente? Algún consello, que claro, que non son amigo dos consellos, que Algo que aprenderas Que- ao longo da que é moi- túa traxectoria que poda servir para outra xente. non sei, eso que non deixen de intentar. Se apetece facer algo, facelo. Eso, é intentar ser boa xente, que é o de sempre. Eso. Ao final a xente é boa e a xente axúdache. Pero despois non sei que dicirche, dar consellos e tal, Bueno, é complicado dar que non consellos. teñan envidia, sobre todo que non teñan envidia. Eso. Se poden, Pois sí. porque bueno, é moi mala. Moi ben, pois moitas gracias, plenario. Foi un placer. Sí, esperamos que o pasases ben. Vémonos pronto pola Pois Ermo. moi ben, a verdad, Nós o pasamos ben, a verdad. Sí, moi ben. a verdad que foi unha maravilla, así. Joder, Fixéchenos distendido, rir. foi que tiñades moita sorte co podcast e nada, que seguro que sí. Esperemos. Sí. Bueno, Se me sentides algún día pasar por aí dicindo buenos días, é que vou por paras cartel. e volvemos facer outra entrevista. Eso. Moi ben, pois moitas gracias, plenario. Gracias a vos.